Nunhas recentes declaracións, Abel Caballero celebraba o éxito da Noite Branca, que sumou 4.000 visitas nos diferentes museos da cidade na noite do pasado sábado. Uns resultados que amosan que a chave para recibir visitantes é esa, é abrir os museos. Por iso, desde o Bloque Nacionalista Galego temos que seguir a demandar a ampliación dos horarios do conxunto da rede museística da nosa cidade. Que sentido ten ter espazos como a Pinacoteca, que ningún día da semana abre máis de 5 horas, ou un Bérgum convertido nun espazo multiusos sen apenas uso? Hai un dato incontestábel: ningún museo de Vigo abre máis de 41 horas á semana fronte ás 54 do Centro Galego de Arte Contemporánea de Santiago, ás 58 do Museo Provincial de Pontevedra ou ás até 70 horas de algúns centros dos museos da Coruña. De insuficiencia dos horarios de apertura dá moi boa conta que o Marco, que é o espazo expositivo con mellor horario, con 7 horas e media 5 días a semana e 3 horas e media os domingos, continúe a ter máis visitas nas actividades que se organizan no seu auditorio que nas súas propias exposicións. A Noite Branca é unha boa iniciativa, o problema é que cando acaba os museos de Vigo volven á total escuridade día e noite por causa da nefasta política cultural do goberno municipal de Abel Caballero, unha política que provocou que a rede museística da maior cidade de Galiza reciba hoxe a metade de visitantes que na altura do ano 2011. Está moi ben que unha noite ao ano os museos abran as súas portas, pero as viguesas e os vigueses queren poder visitalos todos os días do ano. Por iso, desde o BNG temos que reiterar a demanda de que se garantan como mínimo 8 horas de apertura para todos os museos e espazos expositivos do concello de luns a domingo todas as semanas do ano. Os museos poden e deben ser un espazo para avanzar na democratización do acceso á cultura, porque a cultura é un dereito. Vigo é unha cidade cunha enorme forza creativa, unha cidade de arte e de cultura, e por iso non podemos permitir que a desertización cultural que provocou o goberno de Caballero continúe a ter os nosos museos na penumbra permanente.